chega ti en a miña vida e me visto. E veño aquí, me sentín guapo, bueno, teño días, pero gracias. E aí empezou esta colaboración. Entonces, hoxe vos ensinar o que sería para min o meu día a día, as distintas facetas. Este sería para min un look de evento. No tema dos monólogos empecé polos bares, moi bo sitio para empezar. E a min sempre me gustou cambiarme para actuar. Me parecía unha mostra de respeto cara ao público, non? Decir, mira, eu vístome para vos. Entonces, eu creo que podemos ensinar un look de monólogo, non? Como sería un monólogo. Bueno, non sei sabedes todas que estiven agora participando en Masterchef. Acábame de votar por culpa del ceviche. E a verdade que moitas veces era unha pena ter que poñer o delantal, porque o guapo que veño, todo tapando todo, entón sempre tratabas así de dar unha volta. Que ten? Como neopreno. É así, pode ser un acabado. Es unha mezcla de neopreno e de caricias de Los Ángeles. Non sei que material é ese. A ver, sendo moda galega, teñen moi boas chaquetas porque saben que fan falta. Eu creo que apreciades todos eso que estou falando, de ir vestido, de ir elegante e ao mesmo tempo pois ir actual, que dá ese punto de, bueno, que ainda che quedan uns anos para jubilación, non? Que ainda aún estás en el mercado.